A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Alvariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Alvariño Rías Baixas. Este ano, para contar as uvas, escolle burbullas de calidade. Escolle espumoso Pepa Loba. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Xuntanza do Conselleiro do Medio Rural en Cambados con viticultores, gandeiros e agricultores da zona do Salnés para explicarlles o contido e alcance da futura lei de recuperación e posta en valor da terra agraria de Galicia. Si dentro da rolda de contactos que estamos a facer cos diferentes sectores do ámbito agrario galego, explicando a lei de recuperación e posta en valor da terra agraria de Galicia. O propio nome, e logo adegullarei aquí aos cooperativistas que están hoxe aquí convocados. A norma, que en breve iniciará a súa tramitación parlamentaria, busca frear o abandono do rural, poñendo en valor a terra en desuso. O conselleiro trasladou que a futura lei xorde como resultado das conclusións do ditame da Comisión Parlamentaria Forestal tras os lumes de 2017, recollendo 22 das recomendacións. Ademais, explicou que complementa e desenvolve o marco normativo actual para culminar un camiño iniciado pola Lei de Mellora da Estrutura Territorial Agraria de Galicia. Este texto legal sinalaba na súa exposición de motivos que Galicia se dotaría con iniciativas futuras dun conxunto de normas para constituir un corpo xurídico coherente e eficaz cara á contribución do espazo agrario e dos seus sistemas productivos, co obxectivo de mellorar a calidade de vida do medio rural. O propio nome xo di todo, pretendemos recuperar esta terra extraordinaria que temos en Galicia, nas partes que non está traballada, poñendo en valor con proxectos que aporten valor engadido e rendibilidade. E nos parece que en denominacións de orixen vitivinícolas como é a de Rías Baixas, precisamente xa temos o produto e, polo tanto, o que buscamos é que esa demanda de base territorial que temos tamén nos viticultores que se poida cubrir con terra para facer un produto tan extraordinario como é o viño da denominación de orixe Rías Baixas. Xunto coas concentracións parcelarias públicas reguladas na Lei de Mellora de Estrutura Territorial Agraria de Galicia e que se seguirán decretando, na nova norma apostarase por mecanismos de movilización que permitan unha maior participación dos interesados na explotación das terras. O obxectivo último das dúas normas é mellorar a estrutura territorial das explotacións agrogandeiras e forestais galegas, favorecendo a súa rendibilidade. Sí, a lei complementa instrumentos que xa temos dende fai moitos anos e que levan funcionado moi ben, pero entendemos que hai que impulsar todavía máis esa movilización, e digo os instrumentos como as concentracións parcelarias que aquí xa se están traballando, pero a lei quere facer máis cousas. Di o conselleiro que a lei quere ir un paso máis aló para o futuro aproveitamento da terra sen usos.
Aposta por instrumentos como poden ser os polígonos agrogandeiros e forestais, as aldeas modelo, as agrupacións de xestión conxunta, que, repito, o que buscan é que terra que hoxe non está traballada poida ser aproveitada facendo produtos e facendo proxectos de máxima calidade e máximo valor engadido. O conselleiro destacou unha das figuras que creará a lei, como é o Banco de Explotacións. Este será un instrumento público de mediación que terá por finalidade facilitar a posta en contacto entre titulares de explotacións que abandonan a actividade e persoas interesadas na súa incorporación. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Os emails e as chamadas telefónicas para gozar do enoturismo galego teñen os días contados. Será accesible cun só clic. As 5 rutas do viño e turismo de Galicia porán en marcha un portal web para comercializar baixo un mesmo paraugas toda a oferta disponible. Consta dunha plataforma web onde o visitante vai a poder facer esa compra, pode comprar máis de un sitio, é dicir, pode organizar a súa ruta, é dicir, comprar entradas para diferentes asociados, pero pagar unha única vez. Cada bodega emite os seus propios tickets, cheganlle por correo electrónico, poden añadilos a un wallet nun dispositivo móvil, e a partir de aí, o día do disfrute da experiencia, chegarán á bodega e a bodega tendrá unha app onde fará ese check-in que permite validar esa entrada e polo tanto, poder procesar esa experiencia. A páxina web facilitará o acceso aos viaxeiros, tamén a inmediatez de todos os procesos. Do mesmo xeito que podemos mercar un voo ou reservar un hotel dende internet, tamén poderemos deseñar a nosa ruta para gozar do mundo vitivinícola. Vai a permitir mercar experiencias, como decía o presidente, e paquetes enoturísticos coa mesma facilidade e inmediatez que a día de hoxe pois se pode reservar un voo ou un hotel. Serán experiencias que se poderán desenvolver nun área de influencia de preto de 100 concellos para que os viaxeiros e os propios galegos teñamos a noso alcance nun único sitio web e toda a información e a oferta no gastronómica disponible no territorio que abarca cada unha das 5 denominacións de orixe, pois así como tamén os servizos complementarios estarán a disposición da propia web. Nun primeiro momento, os contidos estarán supervisados polos xerentes das rutas. Está previsto formar os asociados para que despois sexan eles mesmos os que xestionen a súa información, fotos ou vídeos. Cada asociado vai a ter un área onde vai a poder xestionar ese contido. Inicialmente estará supervisado polos xerentes das rutas do viño, pero a idea é que nun futuro próximo, coa formación e coas xornadas que íbamos a dar de divulgación, poidan faceloles de forma autónoma. Habrá algúns seguramente que tendrá moita máis oferta que outros, é inevitable, pero aquí hai moitos, eu creo que os que quedan máis rezagados van a aproveitar este impulso para potenciar desde logo a oferta enoturística. De entrada, a plataforma estará disponible en 2 idiomas, aínda que está previsto que se poida consultar en 5. Tamén será compatible con dispositivos móviles e cos principais navegadores. Que isto era un proxecto de futuro para o sector e somos conscientes que España está sendo xa unha potencia a nivel enoturístico e Galicia creo que vai a estar a un moi alto nivel, como mínimo empatando a outras zonas, pero estou convencido que coa calidade e con cousas que están facendo en algunhas adegas ahora mismo, pode haber uns proxectos e uns produtos moi interesantes. Esta iniciativa é unha oportunidade para o sector que ademais o fai máis competitivo. Las labores que se hicieron fueron, por lo tanto, meramente de promoción, a través de catas, a través de eventos deportivos, a través de misiones inversas de periodistas, etcétera, ¿no? Nos dimos cuenta hace algún tiempo de que esta etapa ya estaba muy madura, ya la promoción se había realizado suficientemente en algunas zonas y había que pasar a otro
etapa, digamos, de la vida de las asociaciones de las rutas del vino. O que pretende esta plataforma é dar unha resposta ao crecente interese dos viaxeiros por reservar experiencias en destino e tamén permítenos impulsar a competitividade e modernización do sector vitivinícola galego asociado ao turismo. A intención é lanzar unha versión de proba desta ferramenta para a Semana Santa. Agárdase que estea completamente operativa no verán do 2020. A idea é terminar este ano, rematar a plataforma en modo pruebas, ter unha versión beta xunto coa app de check-in para a Semana Santa. Estamos plantexando facer un piloto con varios asociados, preferiblemente de varias rutas, que non sea sempre de unha sola, para testear ese uso, correxilo e telo a pleno funcionamento para este próximo verán. O que pretendemos é que, cando cheguemos ao Xacobeo ano que ven, o sistema este ben testeado, funcionando adecuadamente e que, sobre todo, os asociados estén entrenados e sepan realmente como aproveitar. E que a Xunta de Galicia está convencida do potencial do enoturismo. Estamos convencidos que, igual que o Camiño de Santiago permite fixar poboación e dar oportunidade ao desenvolvemento económico, pois as 5 zonas vitivinícolas que contamos en Galicia creemos que ten tanto potencial como o propio Camiño de Santiago, por iso imos a seguir traballando da man do propio sector. La verdad es que estamos encantados porque eso es precisamente lo que necesitamos, es decir, poner al alcance del turista, mediante un sistema fácil, rápido y cómodo, la compra de sus experiencias enoturísticas. A creación deste portal web enmárcase no proxecto Smart Turismo, que busca digitalizar o sector turístico galego. Tamén se relaciona con outras iniciativas da Xunta para potenciar o enoturismo, como a campaña Galicia Sabe. Para seguir presumindo de Galicia e por suposto, posicionarnos a nivel nacional e internacional, estas accións enmárcanse dentro da nosa plataforma, o noso proxecto de Smart Turismo e tamén dentro do proxecto de Galicia Sabe. Galicia Sabe a nosa estrategia enogastronómica que presentamos hace menos de un mes no Castelo de Pambre, pois para falar de ese mapa que contamos de máis de 2.000 recursos que teñen que ver coa nosa gastronomía e os produtos vitivinícolas, onde identifican máis de 2.000 recursos e que a partir de aí se poden facer distintas rutas, tanto gastronómicas como para... Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Este ano, para contar as uvas, escolle burbullas de calidade. Escolle espumoso Pepa Loba. Os viños da denominación de orixe Rías Baixas sumaron 220 galardóns coa súa participación en concursos enolóxicos nacionais e internacionais durante 2019. Contabilizan en concreto 202 premios e 18 eloxios en 16 das citas establecidas no calendario oficial da Organización Internacional da Viña e o Viño, ás que concorreron dende xaneiro distintas adegas adscritas á denominación. Do conxunto de galardóns, 8 son da categoría de gran ouro, 65 da de ouro, 110
110 de prata e 82 de bronce. Os viños de Rías Baixas destacados corresponden na súa maioría a Nada 2018, un feito que corrobora a cualificación da devandita Nada como moi boa. Así, os premios dos máis prestixiosos concursos internacionais certifican o posicionamento dos viños de Rías Baixas entre os mellores viños brancos do mundo. Algúns exemplos son o Bacus 2019, onde se obtiveron un gran Bacus de ouro, 17 Bacus de ouro e 18 de prata. Pola súa banda, os Baco outorgaron 4 gran Bacos de ouro, 11 Bacos de ouro e 5 de prata. Xa no ámbito internacional, sinalar o gran ouro, 3 ouros, 25 pratas, 36 bronces e 3 eloxos nos decanter, ou tamén 15 pratas, 18 bronces e 22 eloxos procedentes do International Wine Challenge. Outros concursos internacionais nos que os viños da denominación de orixe Rías Baixas recibiron numerosos galardóns son o de Challenge International du Vin, con 8 premios, 2 ouros, 3 pratas e 3 bronces, tamén o Concurso Mundial de Bruxelas, con 13 galardóns, 3 ouros e 10 pratas, a Asia Wine Trophy, con 12 premios, 11 euros e 2 pratas, e o Vinalies International, unha prata. A presenza destes viños por todo o mundo queda constatada coa súa participación tamén en Citadels du Vin ou Champions Wine, entre outros. A Adega Condes de Albarei leva destinados 150.000 euros a programas de prevención e atención a persoas drogodependentes dende que hai 11 anos adquiriu a finca Pazo Baión. É o resultado do compromiso adquirido no seu día pola Adega co Ministerio de Sanidade de donar o 5% da súa facturación anual a este tipo de programas. Ademais, o convenio tamén establecía a contratación de exdrogodependentes nun total de 400 xornadas anuais, unha cifra que, segundo a Adega, foi superada con creces dende o primeiro ano, chegando mesmo a triplicar as xornadas estipuladas. Tomaron esta decisión, aseguran, animados polo excelente traballo levado a cabo por estes traballadores e a boa sintonía que existe entre eles e a Adega, feito que ten levado a que moitos deles repitan ano tras ano. Na selección destes traballadores utilízanse criterios totalmente obxectivos, como a evolución e estabilidade no seu tratamento e a súa adecuación aos requisitos que supón o posto de traballo. Non ser consumidores de drogas en activo é condición imprescindible para ser candidato a esta oferta. O Diario Oficial de Galicia publicou unha orde da Consellería do Medio Rural pola que se convocan as axudas para fomentar a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas, dotada con 3.570.000 euros para 2020 e 2021. Poderán ser beneficiarias destas axudas as empresas vitivinícolas, as organizacións de produtores vitivinícolas, as asociacións de 2 ou máis produtores e as organizacións interprofesionais. O prazo de presentación de solicitudes para esta convocatoria rematará o 31 de xaneiro de 2020. Serán subvencionables os custos de construción, adquisición ou mellora de bens inmobles, así como de compra de nova maquinaria e equipamentos ata o valor de mercado do produto. Os principais obxectivos desta convocatoria son, entre outros, os de fomentar a agrupación dos primeiros elos da cadea alimentaria mediante a integración das entidades asociativas e o asociacionismo agrario e impulsar os procesos sustentables dende o punto de vista ambiental a través do aforro de enerxía, a eficiencia enerxética global, a utilización de enerxías renovables e a valorización e tratamento dos residuos. Preténdese así mesmo fomentar a certificación ambiental das instalacións das empresas vitivinícolas, a produción ecolóxica e os produtos acollidos a réximes de calidade e os pagamentos de uva por calidade. Outras finalidades pasan por favorecer a innovación e a implantación de novos produtos e novas presentacións polo incremento da dimensión empresarial, a participación dos viticultores e elaboradores na cadea de valor ou impulsar os investimentos en comercialización e a introdución das tecnoloxías dixitais nas empresas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web
Este ano, para contar as uvas, escolle burbullas de calidade. Escolle espumoso Pepa Loba. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas.